As empresas ourensanas que participan na misión comercial a China liderada pola Consellería de Industria son Coren, Aceites Abril e Viña Costeira e forman parte dunha embaixada empresarial galega composta por 14 compañías con diferentes intereses no sector primario e que levan anos cunha aposta na exportación dos seus produtos. Empresas como Coren xa venden fora de España en 50 países e xa supuxo para eles o 30% da súa produción total. As empresas galegas están en Xangai participando na feira de importacións máis importante do mundo en colaboración coa empresa multinacional Bright Food. Precisamente onte o conselleiro de Industria, Francisco Conde, reuníase co presidente da Cámara de Comercio para a importación e exportación de maquinaria e produtos electrónicos de China, con quen asinou un memorando de colaboración para afianzar as relacións comerciais entre Galicia e o país asiático. A presencia de Galicia nesta feira de importación china enmárcase na alianza estratégica que Galicia ten con Bright Foods e con Albu. Bright Foods establece a posibilidade de que as nosas empresas estean no stand oficial desta gran multinacional do sector da alimentación e a mellor plataforma que nestes momentos ten as nosas empresas para abrir o mercado en China e, polo tanto, apoiarse en Bright Foods como unha empresa líder no sector agroalimentario e no sector da distribución aquí en China. De feito, China foi en 2017 o primeiro destino en Asia das exportacións galegas e Galicia é a 9ª comunidade autónoma que máis exporta a ese país, aonde xa fan de forma regular máis de 140 empresas, un 30% máis que en 2016. Segundo sinalou o conselleiro, Galicia convértese así na primeira comunidade autónoma en asinar un acordo destas características cunha das cámaras de comercio máis importantes do país, que agrupa máis de 10.000 empresas. O apoio da multinacional Bright Food, unha das líderes do país, é a mellor plataforma para que as empresas galegas do sector agroalimentario poidan abrirse paso no mercado chinés.